A rúa Víctor Pita será a carril de único sentido dende este xoves ata dentro dun par de meses para comprobar que a circulación alterna non provoca ningunha problemática. Rabella concluiu esta semana as tarefas de sinalización e funcionamento dos semáforos que, a fin de contas, serán os que regulen os dous sentidos deste vial. E se trata, como che decía, de dar unha solución a algo que se leva reclamando moitísimos tempos. No seu día houve un proxecto no que se falaba de facerse paseo voando sobre o mar, pero a realidade é que, falado con Costas do Estado, que son os titularidades, os competentes dixeron que non era posible, que había outras solucións, o que se trata é de dar unha solución. O tramo discorre entre a depuradora de Ferrazo e o tramo final da avenida Valle Inclán. Ali unhas balizas e un semáforo regularán o paso. Pero tamén hai que, porque se fala solamente da cuestión de comodidade, o paseo, non nos podemos olvidar tamén dunha cuestión de seguridade viaria. É unha zona na que xa houve varios sinistros, algún incluso con un atropelo mortal, e o que se trata tamén é de garantizar a seguridade. Por ali moitas veces os vehículos circulan a unha velocidade inaxeitada e con estes semáforos terían que disminuir o tempo de espera. Esta proba é a única posibilidade de realizar o paseo marítimo e o carril bici ata Vilaxoán pola estreitez desta vía. É un tempo determinado que considere tamén a Policía Local que é suficiente para facernos unha composición de lugar de cal é o fluxo de tráfico de vehículos que ten, para despois máis adiante tomar unha decisión se se sigue adiante ou non co proxecto. Pero, dende logo, nós o que non nos vamos a quedar parados tratando de buscar solucións a demandas que se repiten ao longo do tempo e non se fixa absolutamente nada. A intención de Rabella pasa por eliminar o carril pegado ao mar e introducir o carril bici, ademais de dotar de mobiliario urbano, elementos vexetais e de iluminación que doten o tramo dunha maior humanización.